Fixarnos nos datos, nos rexistros que deixan os ataques de lobo en Galicia. Moita atención, porque mudaron as cousas nos últimos anos e non para ben. Mirade, datos do ano 2024, 3.300 reses mortas polo ataque do lobo no noso país. Isto significa que son 500 máis que no ano 2023, cando se registraron unhas 2.800 reses sacrificadas polo lobo. E atención, que estes datos aínda se están actualizando cos últimos días do ano 2024. Que significa 3.300 reses mortas polo lobo en Galicia? 9 cada día, que é unha auténtica barbaridade. Sabedes que dende o ano 2021 está prohibida a caza do lobo en toda España. E atención, segundo datos da Consellería de Medio Ambiente, dende entón, dende ese ano 2021, en Galicia aumentaron máis dun 70% os avisos de ataque de lobo e máis dun 50% os avisos por ataques con morte. Así que moito cuidado, é unha realidade que está aí. Rocío, o que está claro é que estes lobos non se atoparon con ese can que é o terror dos lobos en Mazaricos. Home, sabemos que os lobos achéganse todo o que poidan ao gando, a non ser que atopen con este fiel guardián. Chámase Rex, este mastín de Mazaricos, o seu dono é Iván. E ollo porque Rex defende o gando do lobo, pero de que maneira? O último ataque do lobo tentou non facer na noite do 29 ao 30 de decembro, pero aí apareceu Rex. O lobo achegouse a 20 metros do gando e a atacalo. Rex apareceu, enfrontouse a el, pelexaron este mastín e tamén o lobo. Rex quedou co fociño algo magoado, pero o lobo quedou morto nun camiño. Aí o tedes. Atentos a estas imaxes porque dende logo son sensibles, pero o lobo matouno o propio Rex. Rex ten tan só 5 anos, o seu dono Iván xa di que o can non está adestrado para enfrontarse ao lobo, nin moito menos, pero que a el saelle de dentro. Así que está máis que contento de que defenda os seus animaliños, e xa non é a primeira vez que o fai. E aí o vemos, tranquilo, sen preocupacións na vida. Iván, Rex, está tranquiliño agora mesmo, pero é un auténtico guerreiro, loitou contra o lobo. Cando fai falta, sabe sacalo xeño. Pois foi da noite do 29 ao 30, porque nós vimos o 30 polo mañán, estaba aí en frente da explotación. Estaba morto, e, bueno, o resto non estaba moi contento de estar cansado porque non tiña feridas graves, tiña aquí un refilón pequeno e a verdade é que pouco máis. Estaba aquí diante da cuadra tirado. Estaba bastante manchado, debía ser unha batalla bastante larga. Había terra por toda a carretera, ali arriba da curva, e pelos do lobo e do noso can. Había pelos de todo. Pero por sorte, Rex non tivo ningunha ferida, non? No, ele está todo o día para arriba e para baixo e manda uns ladridos arriba, outros ladridos abaixo, debe ser para demostrar que está ele aquí. Porque ademais esta non era a primeira vez que Rex se enfrontaba ao lobo, non? Así en pelea creemos que sí, pero de apartalo do gando non, porque xa veu 2 veces e non conseguiu ir máis alá. Un día acabamos a tarde e deixamos unha porta un pouco mal cerrada. E un cucho fugousenos de noite. E fomos buscar nele. E viña el desde casi o lugar do lado, traendo o cucho el solo, sin mandarlle a nadie, e trouxo hasta aquí el solo. Bueno, este é outro gran guardián, Si este vai guardar un caixón e pouco máis. Este protexe os coellos. Aí vai, ollo, adras, cuidado que nos ataca o cámara, Si, que aparte por si acaso. Coites, toda axuda é boa, Cantos aniños ten Rex? Pois anda nos 5 ou 6 anos. Contabades con que fose tan valiente polas noites? Saliulle el de dentro sempre. Non contábamos coa batalla, tampouco contábamos que o lobo viñera tan cerca do que é das casas, porque aquí hai luces e é raro que... porque estaba nada, para outro lado da carretera. E este quen é? Este é mastín. O pupilo de Rex. Si, o que ten que aprender. Compórtase? Si, sabes, gustalle máis a cámara que a outra. Están os dous sempre por aquí, por todos lados. Andan, aí está. Pero pola noite transfórmanse. Eu creo que sí, porque neste caso eu creo que se pode liar bastante. Eu creo que algo bo non viña a traer.